As subvencións procedentes da Xunta e da Deputación da Coruña fixeron posible a contratación dos 3 informadores turísticos que ao longo de todo o verán prestarán os seus servizos aos visitantes que se acheguen ata Rianxo. Ademais das visitas guiadas nos museos, desenvolverán rutas turísticas polos enclaves de maior interese do municipio. Vamos a ter unhas rutas que, como vedes, son roteiros guiados tanto polo río Té, que é moi visitable, e tamén o roteiro arqueolóxico. Tamén habrá rutas todos os viernes, sábados e domingos. O roteiro da Tres Cruces, que tamén é a desembocadura do Ulla, un lugar fermosísimo para visitar. E, como non, tamén a partir das 8 da tarde poderemos facer o roteiro da Vila de Rianxo, na que podemos recorrer o casco antigo de Rianxo e visitar aquelas principales rúas e sitios onde os nosos devanceiros e escritores tuveron a ben de deixarnos as súas pegadas. A maiores, o Concello de Rianxo será base do galeón Evangelina, recentemente restaurado nos Asteleiros Catoira, no que tamén se poderán realizar percorridos pola ría. A ciencia tamén estará presente na programación estival de Rianxo, cunhas xornadas divulgativas que arrancarán cunha charla sobre o mexillón e terán continuidade ata final de ano. A segunda acción do verán será de fauna nocturna e será a Noite dos Morcegos, e a terceira noite de verán será de astronomía e poderemos facer unha acción que é reloxos de sol. Toda a oferta cultural e de lecer complementarase co turismo de praia. O Concello traballa xa na posta a punto dos areais, aínda que quedarán pendentes algunhas actuacións, como a construción de baños adaptados en Tanxil, pendente dunha subvención da Xunta.